As cousas andan moi xustas na segunda autonómica e proba delo é o empate que acadou o Chantada Ben Ferreira, xa que os locais empataron o encontro a tan só 2 minutos do final. A verdade é que foi unha pena porque nos quedamos con sabor agridulce porque vimos os 3 puntiños moi cerca. Eu creo que houve dúas partes diferenciadas para cada equipo. A primeira parte foi nosa, adiantámonos nada máis empezar o partido no minuto 1 cun gol de José Carlos, no minuto 20 faría o 0-2 Rubén e así chegaríamos ao descanso. A verdade é que a primeira parte dominámola nós, eles tuveron os achegamentos pero tampouco sin excesivo perigo. No descanso falamos de non cometer faltas sobre a área porque estes equipos onde se poden vir arriba pois en ese tipo de accións no balón parado. Nada, no minuto 10 así da segunda parte pois nos marca un golazo de falta, non nos viñamos abaixo, conseguimos marcar un 3, faltaban 15 minutos para o final e, bueno, nós a verdade é que nos esperamos un poquinho o equipo replegado para acabar co partido nunha contra, volvenos a marcar desde a frontal da área outra falta pola escadra, imposible para o noso porteiro, e nos últimos minutos defendémonos como pudemos, pero, bueno, acabaronos empatando, e como a maior parte do partido pois estivemos por diante do marcador, pois a verdade é que vimos un pouquiño pois con sabor agridulce que é do que falamos. A categoría está moi disputada e do posto 13º ao cuarto só hai 5 puntos de diferenza, polo que a loita vai ser intensa ata o final de liga. A segunda regional pois é unha categoría que engana bastante, é unha competición moi igualada, donde costa moitísimo ganar os partidos, excepto a 2-3 equipos, o resto pois se non das o teu mellor nivel pois non consigues puntuar. Entonces, pois agora o que nos marcamos nós ou o que habría que marcarse pois é ir partido a partido, cando falten pois 5 ou 6 jornadas para o final a ver onde estamos e sempre intentar quedar máis arriba posible. Pero de momento pois é o que ti dis, intentar traballar o mellor posible nos adestramentos, intentar dar o máximo nivel dos partidos e conseguir o maior número de puntos posibles. O Chantada B afronta a vindeira xornada un derbi contra o Palas, cuarto clasificado da táboa con 17 puntos. O Chantada B está de noveno, pero a tan só 2 puntos xa que os chantadinos levan 15. O partido será o sábado ás 4:15 da tarde. Vamos fixar no gesto de temporización.